presentar ao ano 2013, pois non o cumplimos. O que o pago a proveedores tamén o cumplimos, de menos de 30 días, o último trimestre deste ano. Bueno, cumplimos todo menos o entonces, en principio, o cuadro que se lle envía ao Ministerio, pues, é evidente que prácticamente se vai a cumplir, prácticamente non se vai a cumplir xa o que acordamos de xurros, xa se cumple no 2015. Para nós nos vai a representar un aforro importante, son 165 euros. Bueno, pois vamos a intentarlo. Pintar non pinta mal, pois que non lo concederán, con iso estamos confiados de que non lo concedan, pero non está na nosa mão. Nosos deberes fixémolos e enviamos. Ahora, como vedes aquí, no cuadro, no anexo 4, no volumen de deuda, xa no 2014 estamos no 74%, porque cumplimos. Isto é condición, hai que mandar. No, xa está enviado, non, está enviado. No probable. Isto todo é unha profecía, porque se os eólicos había unha posibilidade que viñeran e instalaran o que nos instalaran. Había algún. Isto é unha profecía total. Son números que se poñen aí e poñen. Mira, vou dar un dato. Estimacións subos, ingresos de gastos corrientes, entre 15 e 19. Usted dice, no capítulo 5 de ingresos, no ano 2015, e o de gastos que vai haber un superario de 100.000 euros. Neste cuadro, non é sumo isto. Entre 100.000. Vale. E dime que no ano 19 vai haber 275.000. A mesma diferencia. Algo se cree iso. Que no ano 19 vamos ter entre ingresos e gastos unha diferencia de máis de 275 euros máis de... Non, vamos a ver, eu te explico como se fixo este cuadro. O cuadro que se fixo... Non, pero eu te explico como se fixo. E aparte son estimacións prácticamente regladas. Sí, non regladas, sí. O que se fai é incrementar os ingresos un 2%. Que realmente non é incrementar unha barbaridade. E a previsión de gasto se incrementa un 1%. Entonces, eso se eleva, se presenta un grande. Eso choca que a realidad total, porque acaba de decir Ferro. A efecto demográfico, no 2019, case seguro que estamos por baixo de 2.000 habitantes. As transferencias correntes xa se nos despluman. Eso non é fabricado como moi catastrofista. Penso que é bastante real. Entón, xa, a la vez o grito, é dicir, os ingresos con unhas tasas de aumento que son asumibles. Que pasa? Que van caer os cotizantes. Canta xente vai a pagar o imposto dos coches dentro de 5 anos, vai haber moitos que van a morrer desgraciadamente, van dar o coche de baixa. Casas que van a quedar sin pagar o IBI. O fillo estará en Barcelona estatal, a palleira non paga o IBI. Nin é teu, nin é do irmão, é dicir, van caer o ingreso real, non un porcentaje. Entón, isto... Entonces, a súa solución é decirlle ao banco, a Bankia, que non siga cobrando... No, isto non vai cobrando a fondo, porque, pero isto realmente... É que isto se pode que é técnico. No, o técnico vai no culler. Non tiene credibilidade, digo eu. Pero o técnico vai no culler. Por falamos, pasamos outros anexos da Forro Neto, isto non é viável en ningún momento. Isto caíse por si solo. Pero o que acabo de decir, os técnicos que no ano 19 vai ter un diferencial de 2,75. Más de 2,75, en ingresos a gasto. Iso é o que estamos aquí todos, non o veis nada. O outro non o veixo, vamos. A mí se me avalan con outros estudios, pode ser. O Cabiño de Vos non está tanto. No Faro de Vigo, do outro día, en 10 anos, perdemos o 46% da población. Nas páxinas da Voz, aquí temos a foto, que é do kilómetro cero na volada, isto é nas páxinas de Galicia. Desgraciadamente, é o noso pueblo. 5.000 casas mesmo, en 5 anos. Entón, con estes, se collemos a moción que teñen ustedes aí, da descripción que fan das asociacións de empresarios, é para votar a titular, é expoñemos a real. Entón, a mí estes números, estou poñendo uns datos aí claros, o mando del Estado coincide, pero que se van a cumplir, eso non cree nadie. Pero nós o que temos que conseguir é que podamos refinanciar a deuda. O que o veis a terá que fará unha valoración disto. A mí como técnico de Facenda, se me chega o tema dos molinillos, pois direi, bueno, a xente vai ter este ICI, vai ter estes impostos de bienes especiales, pois vamos a salir dela. Pero con estes datos, que material hai que os amar? É todo unha situación. A ver que é o que o Ministerio. Claro, para mí non hemos olvidado todo. No, en principio, todas as informacións que temos é que é moi razonable. É
Tío, verás que non é razonable, pero os números... De verdade, por moito que queira ver, non o vexo. Bueno, pues... Diga que se incrementa o ingreso un 2%, que se vamos con 1% xa entre comillas. Iso é que despois, como 2019, se hai problemas, eu creo que unha previsión se fa a previsión 2, 3 anos de anual, igual podemos... que nos pide a previsión de 5 anos é o Ministerio. E o Ministerio ningún pon ali ter en conta a pérdida demográfica do Concello. No, pero para nada. O sea, o Ministerio non pide eso. Pero que a realidade é que ceñéndose simplemente a transferencias corrientes, o ano pasado para este ano perdemos, temos as máis baixas, depois empezan a subir. O 14 por 15 xa temos máis baixas. E agora pasa que hai un salto. Simplemente o 14 por 15... Nós estamos utilizando como base o padrón actual. O que non nos vamos a afastar. O que non vamos a coller é decir, bueno, vos mandamos ao Ministerio, pero acordaros que vai nos caer a población. Este fai unha estimación, por poñerlle un dato, de diferentes corrientes que van subindo, ese porcentaje que usted me dá, pero o 14 por 15 é ao revés, baixa. Que lle garantiza ao que suba por 15? Mire, ten transferencias corrientes, mire ese aquí, no ano 14 ten... Es que este ano subiu un 4,8% as transferencias, tamén hai que acordarse esas cousas. E quen che di a ti que mañá Montoro non nos suba as transferencias un 10%? Transferencias corrientes do 14%. Pero atende unha cousa. Pero mira, este ano subiu un 4,8%. No, baixa. No, menos no 15 que no 14. No, pero antes... Isto é decir. No, pero porque hai un padrón, pero a nosas transferencias do Ministerio suben un 4,8%. Vale, un 4,8% porque o Ministerio decidiu que nos sube un 4,8%. Mañá se quedará, veñen outros, ven Pablo Iglesias e nos dá un 20% máis. Pero digolle que do 14 por 15 perdemos en transferencias corrientes. Perdemos nos orzamentos. E os que estamos vendo unha estimación de subida, porcentual, un 2 ou un 6%. Do 14 por 15 peixamos. Pero xa se verá que vai. Isto é un acertijo. E depois estes datos de deuda que veñen por aquí, o aforro neto, claro. Aquí no aforro neto, e aquí no aforro neto... o técnico. Eso é unha fórmula. Vale. Por exemplo, no 2015 temos 1.540.000 de ingresos. Restamos menos os gastos financieros, que son de 65.000 anos, 1.274. Quedanos un aforro bruto de 2,69. De aí, descontamos a amortización e aforro neto 67. E os intereses... Xa están aí. Entón, en que parte están? O sea, capítulo anexo 2. No 2015, por exemplo, viñen por coller un ano. A anualidade teórica de amortización, os 201.000. Temos intereses médicos? Non. Claro. Entón, no outro apartado... Eso xa está no... Non, pero non se conta con gasto financiero. Con o capítulo 1 a 5, e resto se un doble ao gasto. Correcto, non? O 3 é o do gasto financiero. No. Aquí está metido, xa, os 201.000 é a amortización máis xuros. Non coincide para nada co orzamento. Debían estar con interés. Debían estar, pois, son os presupuestos, temos 100, ese, me llevo 14 máis por 20. 175 máis... Non, espera un momento. A ver, gasto. Que a mí non me cuadra ninguna cousa. Gastos, temos pasivos financieros, é a amortización, 182, máis 65 de intereses. Os 65 non son de intereses. O sea, non son todos, pero unha parte que non son. O gasto financiero son intereses. Sí, pero non todos son de amortización. Non, a ver se temos claros os conceptos. A amortización é o pasivo financiero. Hasta aí de acuerdo. Certo. E o gasto financiero son intereses. Mais os gastos bancarios. Vale, pero... Os 182 máis 165 me daban moito máis que o 201 que pon aquí. Pois aí eu entendí que estaba con novo tipo... claro, que este é o novo tipo de interés, perdón. É dicir, sobran os 67.000 euros. No, es que aquí tens que contar xa que é o novo tipo de interés, o novo tipo positivo, perdón. Vale, tiramos de todos os anos e chegamos ao 19 con unha aforro neto de 253.000 euros. Neto? Sí, neto. ¿Cuánto bruto? Espérate, que hai que sumarlle... Eso tamén é increíble. Pero, es que, vamos a ver, o neto... Sí,
Iso é despois de descontar os gastos. Sí. Iso é creíble tamén. Usted tamén non cree. Realmente, poñendo a mão no corazón, cree que vai ser para suceder eso. Y ya sabes lo que decía, que la economía se demuestra una vez Eu avalo do tema dos a eólicos, ciencia de efeitos pasados. ao avalo do tema dos eólicos, vielle unha posibilidad. E estaba aí. Pero é que isto é cuadrar números, non hai. Totalmente non hai. Isto non Pero nos ¿cómo cuadrar números no aire? ¿Por qué? Porque estas estimacións caen por ¿Pero por qué? ¿Pero por qué? Porque tira de 5 anos para atrás, fai unha evolución, coincida en algo como esta que fai aquí. Pero vamos a ver. Se remonta 5 para atrás. Pero si levo escoitando 4 anos dicindo permanentemente que os números son ficticios, que é imposible, que non se pode pagar, que non se vai a poder pagar os proveedores, que non se pode pagar as nóminas, e as nóminas se pagan, non hai ninguna factura no, no país. Eso sempre o que se paga, a nómina. Pois isto ao final, o aforrar unos 166.000 euros de intereses, Bendito pois sea, dá un pouco de xoego. Sí. É unha ventaxe. Pero con esa xogo que me dá usted mira, aquí son datos que ponen ustedes, a deuda a 31 de 12 de todos os anos, empezamos este ano, non, o 14, este ano, ímonos na fecha que estamos a 1.296.000. É a deuda que temos co certificado de Caixa de Pontevedra, de Caixa de Diputación. Sí. Estamos no que é o plan de ajuste, sumando o plan de Diputación. Sí. Vamos ano a ano e chegamos ao 16 en 400.000, según ustedes, os 91. Claro, fan aquí uns porcentajes, evidentemente, para que... Bueno, pero si ao final, pero si o porcentaxe é o 2% de ingresos, No, digo, é o 1% de gastos. O volumen de deuda que dan en porcentajes para que sea, claro, para que non financien o tema, claro, coincide, queda bonito, pero isto non se sustenta nunca na vida. Ojalá se sustente, pero os datos son todos, é o que digo. Eu aposto que case seguro, ojalá que non, que viña por aquí un crecimiento demográfico tremendo, que no ano 2019 non pasamos dos 2.000 habitantes. E o desplome que temos de transferencias correntes xa bota por chao todo atinglado. Bueno, que queres facer? Que nos poñamos no caso de que non vamos a ter, que se hai un cataclismo e morre todo o mundo, tamén pasa lo pero mismo. que digo, se o outro plan tiña pouca credibilidade, este ten, para mí ten cero. Para mí ten cero porque non o vexo, Bueno, esperemos que o vexan no Ministerio. Teño que estar optimista. Únicamente chama a atención ao tema Pero creo que queda. O interés variable que nos metían que era o 5,25 e agora pasamos a... Bueno, además era obriga, non? Que tínhamos que hacer un banco. Iso foi para pagar os... 5 é máis Eurico. E agora, bueno, optamos por este fixo de 1,75. Si, pedíronse máis. Pedíronse máis, pero é a única que... Non, é a única que ofrecían un... Estos pedían, claro, 0,25 máis Euribor, non? Isto levaron un bocado gordo que eran os intereses, foi o máis se pagou hasta ahora. Bueno, Casi todo se pagou con intereses. a Tapar a gestión de renta, e agora a amortización deixalle por outros. Pero bueno, Está ben. non só que tenemos que ver é de aforrar un peso. Non, digo, o aforro porque ben, o plan sí que non se sustenta por ningún lado. Ojalá se sustentara, foi moito máis positivo do que ven. Non só se fixo aquí, sino que se tirou da empresa externa tamén para que botaron a mão. Como fan as auditorías, auditan e dan o resultado do que pide casi, a carne, na maioría dos casos. Pescanova era unha das mellores multilaterales. Sacamos a votación entonces o plan de saneamiento, votos a favor. No, a refinanciación. No, plan de A saneamiento. ver, que votamos? A plan de... sí, perdón. Noso plan, as temos porque non nos pedimos, vamos. Votos a favor. En contra. Abstencións. A financiación sí que votaremos a favor, son cargos, acordan? A financiación, a cancelación de préstamos realizados por entidades locales con fondo para a financiación de pagamento de proveedores.